Antiprovincia, anticoncellos, antidiálogo e antitraballadores. Eses son algúns dos términos que o Grupo Provincial do Partido Popular empregou esta mañá para valorar os orzamentos presentados pola Deputación de Pontevedra para o ano 2020. Uns presupostos nos que aumenta o gasto corrente en detrimento da inversión. A presidenta da Deputación segue ensemismada coa súa xestión, pero nos preguntámonos que xestión nos ofrece, onde está, que din os orzamentos para o 2020. Pois o que din son as seguintes magnitudes. Máis gasto corrente, máis de 3 millóns de euros aumenta o gasto corrente, máis gasto de persoal e asesores, nun aumento de 2,2 millóns de euros, e máis gasto en promoción da persoa da presidenta da Diputación. 3,5 millóns de euros reservados para publicidade e propaganda de Carmela Silva. Pero o máis criticado polo voceiro popular foi a reducción dos orzamentos do Plan Concellos, uns datos que non concordan cos anunciados por Carmela Silva e que, segundo Jorge Cubela, supoñen unha baixada de 1,2 millóns de euros con respecto ao ano 2019. Isto é o que non é defendible. As deputacións están para atender, para cooperar e para fomentar o apoio aos concellos pequenos e medianos das provincias, aos concellos que máis necesitan o apoio dunha administración que ten como función e como misión garantizar os servicios en toda a provincia de Pontevedra. Jorge Cubela puso tamén o foco nos investimentos e criticou que cada ano a Deputación só execute un 50% dos orzamentos. Calificamos estes orzamentos de fogos de artificio. Por que o facemos? Porque uns orzamentos que se fan para a xestión da provincia de Pontevedra, que se fan para tratar de cooperar e tratar de instrumentalizar as necesidades dos concellos da provincia, non chega a súa execución ao 50%. Fan un orzamento que non executan e fan un orzamento que non xestionan despois, cunha execución por debaixo do 50%. O voceiro popular considera que Carmela Silva está a utilizar a lei do máis forte e non está a escoitar nin ao resto dos deputados nin aos 4 sindicatos que teñen representación na Deputación.